Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos ACB. Queres vir connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos! O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú tamén. Eu sou árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Tes toda a información en cegaba.com e no remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Bos días, benvidos á fase final da Copa Galicia de Liga EVA que vimos presenciar en Carballo, organizada pola Federación Galega de Baloncesto en colaboración con o equipo local Escolas Calvo Xiria e o Concello de Carballo. Bos días, Cristina, temos como o partidos anteriores na Copa Galicia Cristina Guillén connosco para comentar este partido. Bos días, Cristina. Hola, bos días, Nano, bos días a todos. Unha final que se plantexa igualada despois de dous equipos que veñen de gañar os 3 partidos na fase previa. Sí, se falábamos hai unha semana no caso da final da Copa Galicia feminina de dous equipos que tamén presentaban dous proxectos ambiciosos de cara ao inicio da tempada, pois eu creo que neste caso estamos a falar do mesmo, non? Tanto Chantada como Calvo Xiria presentan hoxe de cara ao inicio da temporada aí dentro de 15 días, pois dúas plantillas moi renovadas, con moitas caras novas, pero tamén con moitos coñecidos do baloncesto galego, incluso nas categorías importantes da Lebouro, non? Un recén ascendido como é o Calvo Basket Xiria, club local, vai afrontar contra outro un equipo que xa esta tempada pasada xogaba a Liga Española de Baloncesto, a Liga EVA, o Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada. Imos presenciar a presentación dos dous equipos na pista de hoxe, na pista no pabillón municipal de Carballo, ante esta nova edición da Copa Galicia Baloncesto EVA, un interesante competición. Por parte do Ucoga Seguros Chantada van xogar con número 3 Anxo Iglesias, 4 Ismael Jiménez, 5 Aarón Gómez, 6 Daniel Fernández Estefanuto, 8 Carlos Noguerol, 10 Marcos Bella, co 11 Bruno Fernando, co 12 Aliune Señor, co 13 Alain Vázquez, co 18 Manuel Ruano, co 25 Alejandro Rodríguez, co 29 Hugo Rey e co 33 o veterán, o xogador Cristian Iglesias. Adestrador José Alberto Fafián. Este vai ser os 12 xogadores que presente o equipo visitante hoxe, o Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada.
Polo clube local, o Calvo Basket Siria, van xogar con número 3 Alex Iglesias, con número 6 Asier Comendeiro, con número 7 Antonio López Pizarro, co 10 Juan Rey, con número 14 Pau Irser, número 24 Rubén Rey, con número 25 Santiago Martínez e co 30 Diego Val, co 77 Pablo López Pizarro e por último os dous xogadores en edad junior, Iñaki Lois 19, Martín Suárez número 20, adestrados por segunda campaña por Héctor Méndez. Imos irnos un bocadiño de tempo a publicidade e a volta da mesma presenciaremos xa sen parón ningún a gran final da Copa Galicia Liga EVA tempada 22-23. Hayas andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en las sombras. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina a Galicia. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. 2 minutos para que comece o partido en Carballo, a grandísima final da Copa EVA, da Copa Galicia, da categoría Liga EVA. Cristina, temos en fronte dous equipos que xogan a priori de maneira un pouco distinta. Sí, a priori van a expoñer dous estilos de xogo completamente diferentes. Temos a un Chantada moi recoñecible da man de Fafián, non? Cun baloncesto de ataques máis organizados, con sistemas moi marcados, con moito peso no balón interior. Un defensivamente además moi sólido, que bueno, defende moito e moi ben a pintura, non concede apenas rebote, bueno, colocan un muro aí no baixo do aro.
E por parte do Calvo Siria, pois apostan por un baloncesto máis dinámico, non? Máis intenso, máis agresivo, a moitas posesións, que intentan presionar en situacións marcadas para que, bueno, pois para que Rubén Rey pois expoña aí o seu tiro, o seu xogo interior, perdón, agora coa fichaxe de Pau Iser, pois tamén coas penetracións, non, do base catalán. Unha grande fichaxe, non? Esa cesión esa vinculación do Calvo Básquet Siria con o Leima Coruña, o Baloncesto Coruña, que permite tamén presenciar pois grandes xogadores como este Pau Iser, que é un xoven xogador. Cantos puntos promediaba na fase previa? Pois 25 puntos de media. É un xogador que, bueno, que focaliza moito o ataque, focaliza moito o balón, non? Gustalle moito pois, controlar ese ritmo e bueno, un claro expoñente do baloncesto que polo menos de momento vai expoñer o Siria, non? Tamén comentamos esta semana co propio entrenador con Héctor Méndez, que estaban pendentes de algunha fichaxe, sobre todo para apuntar ao xogo interior. Dice que tamén, bueno, que veña o que veña, que será benvido. Tiña ganas tamén de poderse contar cun bloque xa máis armado, pero de momento está ya de resultado o baloncesto que propón. É consciente tamén de que é moi arriesgado, e sobre todo tendo en conta que hoxe vai ter un dos grandes da categoría como é o Chantada, pero bueno, e seguro que nos imos divertir, e de iso se trata agora na pretemporada. Pois xa vemos os xogadores a punto de sair a pista. Polo Club Baloncesto Chantada en Sino van xogar co número 33 Cristian Iglesias, co 12 Aluane Señor, 25 Alejandro Rodríguez, co número 8 Carlos Noguerol. Entendemos que tamén o que nos falta no quinteto pode ser o 29 Hugo Rey, se non hai sorpresas no quinteto. Sai co 7 Daniel Estefanuto, perdón. Sabíamos agora como vai ser o quen manda neste Chantada, non? A Noguerol son tanto os seus compañeiros, o 5 inicial, e mandando, non? Un xogador da categoría del con tanta experiencia na Lepouro que regresa a casa, pois para iso, para levar o Chantada seguramente a que sería a súa sexta fase de ascenso. No Calvo Siria van xogar no quinteto inicial Alex Iglesias, Pau Iser, Pablo López Pizarro, vai xogar tamén Rubén Rey e Asier Comendeiro. Vai se guardar un minuto de silencio pola memoria do pai do entrenador axudante do Calvo Siria. Minuto de silencio tamén que aproveitamos para enviar unha garimosa aperta ao noso compañeiro Rafa Sabugueiro, o responsável destas magníficas retransmisións na Fegaba, que tamén está doente polo seu pasamento do seu pai. Un besiño moi forte. Unha aperta forte, Rafa. Salto inicial aquí en Carballo. Va o primeiro balón para o Calvo Siria. O ten Pablo López, xoga interior, de novo balón volta para Pablo López, xoga con Pau Iser, bloquea Rubén Rey, exterior, dende fora era Asier Comendeiro, rebote de Alex Iglesias, primeiro rebote ofensivo nas filas de Calvo Siria, errou o lanzamento triple, primeiro rebote defensivo de Cristian Iglesias, ese veterán xogador do Chantada. Bon pase de Cristian Iglesias para Alejandro Rodríguez, primeiros 2 puntos no casilleiro de Chantada. Alejandro, unha das fichaxes este ano do Chantada, apodano Chuchi, un xogador, un escolta de 24 anos que ven da Le Plata, con experiencia tamén na de Douro, e tamén moi bo penetrador. Rápida transición ofensiva dos chantadinos, lanza de 3
Rebote ofensivo de Aigen Señor. Abre de nuevo. Era Carlos Noguerol, alcanza la base de 3. Rebote defensivo para Calvo Siria. Raro que non lle entrasen. Raro que non lle entrasen a Cristian ese tiro. Un xogador acostumado tamén a lanzar dende o exterior. Quería asistir a Asier Comendero, a un compañeiro, se foi o balón entre as pernas. E novo ataque para o Chantada. 2-0-2 nestes primeiros compases desta interesante final. Hai unha boa presenza de Siareiro Sose no pabillón da cidade de Carballo. Rouba Pablo López Pizarro. Detén o contraataque. Comenzan os 24 segundos. Transición despaciño do equipo de Calvo Siria. Fantástica a penetración de Rubén Rey. 2 puntos. Detense o partido para que saian as asistencias a Secaro Chan. E polo de agora, Cristina, partido a un ritmo de baixas pulsacións. Sí, con non moito acerto no tiro tamén, pero bueno, supongo yo que tamén entre os nervios e o momento da temporada, da pretemporada na que estamos, bueno, pues isto se solucionará. Me gustan de moito a defensa que está facendo Sirian, sobre todo péchase moi ben cando o balón vai para dentro do Chantada, para os pidos do Chantada. Comendero abre, rebote, presa polo rebote. Capturou uno Rubén Rey. Balón para Pauser, a sube. E consigue sacar a primeira falta persoal señalizada ao equipo chantadino, a Carlos Noguerol. Primeira. Vai dar traballo Pau a Carlos aí na defensa. Xa dicíamos que era un xogador que moi agresivo, que en canto ten o balón o que primeiro que busca ir cara ao aro. Vai ser un dos máis bonitos retos deste partido, este duelo entre Noguerol e Iser. O balón vai ser pola liña de banda, 10 segundos no reloxo de posesión. Veremos se Calvo Siria consigue sacar proveito desta acción de xogo. Xa ten transcurrido máis da metade da posesión. Recibe Pau Iser. Opta pola acción individual, lanza de 2, non, rebote Cristian Iglesias. A sube Carlos Noguerol. Detense, está só para lanzar de 3, lanza de 3 a tripla, non. Rebote de Alex Iglesias. Saca para o base para Poinser. Por agora desacerto nos lanzamentos de exterior en ambos os dous equipos. Rubén Rey de 3, tampouco, contraataque de Chantada e 2 puntos para Alejandro Rodríguez, que por agora leva os 4 puntos do seu equipo chantadino. 2-4 no electrónico. Alejandro tamén é un xogador cedido, neste caso do Oviedo. Esa dicíamos que ten experiencia en Le Bouro e Le Prata, non? Un xogador, un escolta tamén moi xugón, como se soe dicir. Falta personal de Aluane Señor, primeira tamén. Conseguiu un ex de Chantada, Rubén Rey, que retorna despois dunha tempada xogando nas filas de Chantada. Na volta a Liga EVA do Calvo Siria. Rebote para Chantada, a sube Daniel Fernández, interior, Señor, diante del Rubén Rey, axuda de Poiser, a subir, conseguiu a subir Señor, pero rebote de novo, boa defensa de Calvo Siria, que plantexou un 2 contra 1 para parar o poderío físico de Aluane Señor, como miramos neste rebote defensivo. Penetración de Carlos Noguerol, non conseguiu a canastra, pero sí unha falta persoal. Disporá de 2 tiros libres o escolta chantadino. Moi listo Carlos, se non entran os tiros de fora, ele leva un 0 de 2 en triples, pois hai que buscar outras vías de anotación. Neste caso, ademais, cargando de faltas aos xogadores do Siria, non? O primeiro dentro. Dous 5 polo de agora no
pabillón de Carballo. Final da fase final da Copa Galicia, categoría Liga EVA, segundo dentro tamén para Carlos Noguerol. Establece unha pequeniña brecha o conxunto visitante hoxe, o conxunto de Chantada. Cambios defensivos na defensa de Chantada. Alex Iglesias, Comendero, esgota esa posesión, Comendero de 2, non, rebote para Señor. Sa saca rápido o ataque o conxunto hoxe de vermello. Señor pintou o lanzamento de 3. Noguerol abre para Cristian Iglesias de 3. Triple de Cristian Iglesias. Esa o falábamos antes, Cristina. Este home sale a lanzar moito de 3. Non só de falan Cristian, non? É un dos clásicos da categoría, un xogador referente para os esquemas de José Alberto Facián. Sendo un alapido do que máis tira, non, do Chantada, o sea, con moi bons porcentaxes, non, no lanzamento exterior. Rubén Rey reboteou ofensivamente, consigue polo menos sacar a falta persoal. Sabemos trocos en ambos os dos conxuntos. Nas filas de Calvo Xiria entra Marcos Bella, entra Juan Rey co dorsal número 10. En as filas de Chantada entra co dorsal número 11 Bruno Fernández, o portugués. Veremos como se desenrola o xogador luso neste partido. Bella xoga con Rubén Rey, mao a mao con Poiser. Pintou o lanzamento, pase para Poiser, esgotouse o reloxo de posesión. Aplaude o banquillo chantadino o esforzo defensivo dos seus compañeiros, porque despois de 4 ou 5 minutos tan só 2 puntos convertidos por Calvo Xiria neste partido. Sí, xa dicíamos que o Chantada é especialista en pechar a pintura, en non conceder penetracións, en estar moi atento ao rebote. Estamos vendo que o Xiria está tendo moitos problemas, non, para facer o seu xogo, o seu estilo de xogo. 10 segundos restan no reloxo de posesión. Avisa o adestrador a Carlos Noguerol desta circunstancia, porque tan só son 10 os segundos. Noguerol pon o balón en pista con dificultades para Cristian Iglesias, de novo con Noguerol. Bloquea Iglesias, sai por outro lado Carlos Noguerol, penetra canasta, fixos un lío. Reboteou, recolleu Isen, pero o máis listo da clase, Carlos Noguerol, recuperou o seu propio balón. Aí en donde se amosa, non, a experiencia, a veteranía. Exterior de 3, non, rebote que colleu Antonio López, perdón, Daniel Estefanuto, perdón. Lanza de 3, non, rebote para Calvo Xiria. Transición ahora máis lenta de Pauser, vai al bloqueo da Asier Comendero, mandou o chan o seu pa defensor a Carlos Noguerol, rebote Cristian Iglesias, volta a comenzar. Novo ataque para Chantada. Non está tirando cómodo Xiria, iso notase nas porcentaxes de tiro. Tan só 2 puntos, con moitos tiros atirados. Roubo de Pauser. 1 contra 1 con Francisco, culmina Pauser a acción de xogo, pon o punto número 4 para o Escolas Calvo Basket Xiria, perdón, 4-9, reduce as distancias de 2, non, rebote de Pauser, marca a transición con Rubén Rey, 1 contra 1. Vais a xogar o xogador de Xiria, 2 puntos para Rubén Rey, recurta as distancias Calvo Xiria, que restan 2.51 para que remete o primeiro cuarto. Es Calvo Basket Xiria 6, Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada 9.
De volta en Carballo, a gran final da Copa Galicia de baloncesto masculino na categoría de Liga EVA. Temos un básquet Siria 6, Chantada 9, por agora un partido con ritmo e con igualdade. Sí, con non moi bons porcentaxes de tiro, pero bueno, eso tamén é normal. Pero sí un baloncesto alegre, non? Que nos gusta, de directo. Quizáis o Chantada máis do que igual esperábamos, pero se estaba a pedir o seu entrenador agora no tempo aberto aos seus xogadores que traballase, non? Que cada un fixese o que tiña que facer. Supoño que isto tamén é dese baloncesto organizado que sempre propón. Entra unha pista pola parte de Chantada, Hugo Rey, sabemos co balón nas mans. Pep, señalizan aos colexiados, nova conta, 14 segundos. Porá o varón en xogo Carlos Noguerol. Está a facer unha moi boa defensa o Siria, segue con ela, non? Moi boa defensa de axudas, pechándose no balón cando vai cara adentro, que como inicia a maioría das xogadas o Chantada. Francisco abre, exterior, con Carlos Noguerol, lanza de 3, o recén entrado, Hugo Rey, 3 puntos para o Chantada, boa saída do tempo morto do conxunto chantadino, cunha conversión dunha tripla. Xoga Calvo Siria, penetración de Pablo López Pizarro, 2 puntos para o equipo Ose local, que se asuma o punto número 8 no marcador. Ataque para Chantada, mira o corte, moi ben, de Hugo Rey, asistencia de Cristian Iglesias, e mantén as distancias o conxunto visitante. 8-14. Esos son os despistes que a Héctor non lle van gustar, non? Individual de Poinser, remontou a liña de fondo en contra dunha defensa de dous xogadores chantadinos. Non puido facer máis que levantar o balón a aro, pero non anotou. Vaise polo chan un xogador de Chantada. De 3 de novo, non tocou sequera o aro. Ataque para Juan Rey, xa xoga Rubén Rey. Penetra canasta Pau Iser, abre para Asier Comendelo de 3, non. Rebote Pau Iser, lanza de 2, tampouco. Rebote para Bruno Fernando, o pívot portugués potente tamén, o pívot chantadino. Balón para o Chantada. Bombita que non puido ser de Hugo Rey. O balón foise pola línea de banda, novos trocos nas filas de Chantada. Entra co dorsal número 5 por primeira vez no partido Aaron Gómez. Trocos tamén no Calvo Siria, entra Diego Val. Quere dar continuidade ao traballo dentro da pintura Héctor Méndez, por de aí tamén que refresque, non, os xogadores. Partido complicado para Calvo Siria na pintura, parece máis físicamente un equipo máis forte o de Chantada. Cristian Iglesias perde o balón, contraataque de Juan Rey, moi boa defensa de Chantada para interceptar a pelota. Moi bo balance defensivo do conxunto lucense. Cristian Iglesias miraba o corte de Aarón Gómez, tiña o seu carón a Anxo Iglesias, que tamén entrou na pista hai un bocadiño, pero o balón finalmente chegou. O intento de pase para Aarón Gómez. Línea de fondo, restarán 14 segundos no reloxo do partido, 21 no total deste primeiro cuarto da gran final da Copa Galicia Liga EVA en Dende Carballo. Pongo en balón en xogo Hugo Rey, pisou a liña de banda. Dende a nosa posición a vemos perfectamente. Pisou a liña Anxo Iglesias. Disporá presuntamente do que pode ser o último ataque o conxunto Ose local, o Calvo Básquet Siria. Presiona Chantada a saída do balón, recupera de novo. Aarón Gómez converteu os 2 puntos. Moi boa acción, roubou a piques de roubar. Outra vez Aarón Gómez, que saiu do banco pois con moita enerxía e poñendo as cousas en presión. O miramos dende aquí sobre Pau Iser, non lle deixa respirar apenas. Aarón Gómez que se vai ao chan, que xa sendo un golpe no nariz.
Perdeu Calvo Siria tan só 9 décimas no reloxo de partido. Desperdiciou esta posibilidade de reducir un pouquiño as distancias e irse co final do primeiro parcial con unha distancia menor destes 8 puntos que agora campean no marcador. Vaina por en xogo Calvo Siria, 9 décimas, e non vai pasar nada. Toca balón de feito no teito. Final do primeiro cuarto dende Carballo. Calvo Básquet Siria 8, Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada 16. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos a CB. Queres ver connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos! O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú también. Eu son árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Tes toda a información en cegaba.com e nos remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volva... De volta en Carballo, na gran final da Copa Galicia EVA masculina. Vai por en balón o movimento Chantada, polo de agora, Cristina, tal vez Calvo Siria non está podendo correr, que é o que máis lle gusta, non? Sí, vai non ter complicado ante a maior envergadura físico do Chantada. Está agora mesmo Chantada máis cun equipo moi xove na pista, non? Vemos jogadores de moita proxección no baloncesto galego. Vemos, por exemplo, a Manu Ruano, de apenas 17 anos, fillo do mítico Valentín Ruano. Bueno, xogadores que se están a formar da man dun club histórico e da man dun Alberto Fafián, que tamén é un dos adestradores que máis tempo está na categoría na EVA. Estamos esperando que a mesa de oficiais de mesa de el ok o arrinque deste segundo cuarto. Sabemos a acta digital, as tecnoloxías que sempre son malas pasadas, pero aínda polo de agora non se vai reanudar o partido. Vamos a ver tamén eso, pois esta xuventude deste Manuel Ruano que nos ofrece, fillo dun mítico xogador do baloncesto galego, de Valentín Ruano. Sí, un xogador que o ano pasado, por exemplo, convertiuse no xogador máis xoven en debutar co Chantada na Liga EVA con tan só 16 anos. Un xogador que, bueno, xa leva 4 temporadas, que, bueno, que saltou do Estudiantes e despois fichou polo Ensino ata a cadar en Chantada. É un xogador, bueno, que busca, non, facerse sitio neste equipo de xogadores importantes e que, bueno, intenta copiar o seu pai, non? Moitas cousas como por exemplo, en ser listo de cara ao rebote, que é unhas cousas que máis lle aporta o seu pai. Reanudouse o partido aquí en Carballo. Hugo Rey xoga. De novo o balón voltaba para Hugo Rey. Escapouselle a posibilidade de lanzar a canasta. Tamén entrou na pista Santi Martínez nas filas de Calvo Siria, que ve o que sube agora mesmo o balón de xogo. Pau Isen, que polo lado agora non visitou o banquiño para facer unha pequena pausa de descanso. Rubén Rey xoga. De novo balón para Rubén Rey. Rexeitou facer o man a man, enganou o seu par defensivo e conseguiu sacar unha nova falta persoal no conxunto lucense. Trocos en Calvo Siria, volve a pista Pablo López Pizarro. Retirouse con número 10 Juan Rey, 2 minutos de Juan Rey na dirección do conxunto carballís.
Ataque, Pablo López. Ten esperando a Pauser. Finalmente invierte o ataque. O balón de lado. Rebote para Aarón Gómez, que sube el mesmo. O balón o ataque. Fintou o lanzamento ante Pauser. Lanza de 3. Curto. Rebote para Pau. Asiste a Pablo López. Non. Bo contraataque de Calvo Siria, facendo o que máis lle gusta, pero non convertiu. Non tengo a maña o Siria en canto o tiro, non? Levan apenas un 35% en tiros de 2 e un 0 de 6 en triples, non? As penetracións, o buscar o balón directo cara ao aro, é o que mellor se lle dá, pero eso non está a ter moita sorte de cara ao acerto, non? Voltou o xogo Daniel Stefanuto. 14 segundos novos de posesión para o Calvo Siria. Curtou este ataque dende a liña de fondo o conxunto dirixido por José Alberto Fafián. Unha lenda do baloncesto chantadino. Rubén Rei de 2, non. Rebote ofensivo para Calvo Siria. Intenta levantar Santi Martínez e consigue a lo menos unha nova falta persoal nas filas de Chantada. É a segunda de Bruno Fernando. Entendemos que vai visitar xa o banquiño das suplentes. Efectivamente, volta a pista Cristian Iglesias. Fafián opta por reservar a Bruno Fernando, o seu pivot portugués, o seu suplente, porque xa ten dúas faltas persoais. Moi bo traballo de rebote de outro xogador noviño, de Santiago Martínez, outro xogador que procede de Básquet Coruña, dese intercambio que sempre hai entre o Básquet Coruña e o Siria. Converteu os 2 tiros libres Diego Val. 10-16, recurtan un chisco ás distancias o conxunto hoxe que viste de blanco o Calvo Siria. Ataque para Chantada. Fintou o lanzamento, intentou de 2, rebote ofensivo de Ruano, a primeira non o convirte. E vai ser loita, balón para Calvo Siria. Quedou o balón atrapado xunto ao aro. Mala sorte, sí, para Manu. Pero esa fame, tal vez, esa xuventude, esa fame no rebote ofensivo de Manuel Ruano, lle levou a intentar 2 veces o lanzamento á canastra. Trocos no Calvo Siria, volve Asier Comendeiro a pista, que fora titular hoxe. Asier é outro dos xogadores que ten que dar poso, non, a este Siria, un xogador moi polivalente, tamén con 6 temporadas nas súas costas na Liga EVA, que ten que dar experiencia neste retorno do Siria a categoría CEP. Tamén entra na pista Antonio López Pizarro, pequeno físicamente, 2 López Pizarro. Intentou o lanzamento de 3, Santi Martínez non estivo acertado, o balón foise pola línea de fondo. Xa un 0 de 7 na triple. Desafortunado hoxe o cuadro local, que con ilusión intenta vencer nesta volta do equipo de Siria a Liga EVA despois dun ano en Nacional. Interior, Cristian Iglesias abre, intentaba o lanzamento de 2 e a canastra. Novos 2 puntos para Daniel Stefanuto. Só son 18 no taboleiro para Chantada. Antonio xoga con Rubén Rei, interior, 1 contra 1, 2+1 para Rubén Rei. Polo uso, non, di que non vale os colexiados. Falta persoal en ataque de Rubén Rei. Falta persoal en ataque por facer uso do brazo para rodear o defensor. Falta do ex de Chantada. Desas cousas de cando os máis vellos que xogábamos, que non se podía facer, pero que agora xa non se pode. Fíxome gracia que o comentario que fixestes acerca de Manuel de Ruano, 16 anos, canastón agora mesmo do xogador do que estábamos a falar, porque cando con 16 anos el estaba a xogar na Liga EVA, pois nós que somos un pouquiño maiores, dunhas xeracións
un bocadiño maiores, pois no meu caso estaba xogando en cadete zonal, desde que era en Liga Galega, e no teu caso, Cristina, pois estarías en Cluny, xogando ligas cadetes e demais. Bueno, pois tempo morto temos na pista nesta fase final da Copa Galicia. Estamos ollando un bo partido, 10-20. Realmente esta penetración agora de Manuel Ruano foi de moita calidade, Cristina. É moi importante, non? Para un Chantada que ten xogadores de tanta experiencia e tanta veteranía, que tamén os xovenes pois aporten desde o banquillo, non? Que vexan que tamén poden ser importantes, que tamén teñen minutos e que sean descarados neste senso, non? Que teñan a valentía para aportar e para demostrar o que valen. Eu creo que, bueno, estamos a ver un Chantada con moita facilidade para crear perigo desde moitos lados da pista, non? Con moitas vertentes, tanto dos exteriores como dos interiores. Tal vez agora mesmo a dependencia que está tendo Calvo Siria do lanzamento exterior lle está penalizando porque leva un 0 de 7 en triples. E que xa dicíamos, non? Que o Chantada vai se pechar moito na pintura. Ese o xogo que necesita o Siria, non? Esas penetracións e abrir esa zona. Non está a conseguir, está optando por abrilo co tiro, pero non está a ter fortuna. Pois 10-20 neste gran final da Copa Galicia, categoría masculina, categoría Liga EVA. Xerco Mendero pon o balón en marcha, xa xoga, vai a subir finalmente Pablo López Pizarro. Dificultades para o equipo de Calvo Siria para subir o balón, bloqueado o base na subida do mesmo. Rubén Rey, un contra un, remonta a liña de fondo, boa axuda da defensa chantadina, pero decretou os colexiados falta persoal na axuda de dorsal 18, de Manuel Ruano. De mano, sí. Trocos en Chantada, volta a pista co dorsal 25 Alejandro Rodríguez, que convertera os primeiros puntos do partido para un Chantada que dende o primeiro minuto está dominando o marcador. En ningún momento o Calvo Siria púsose por diante. 2 tiros libres para Rubén Rey, o primeiro dentro. Está recuperando Alberto Facián o seu 5 titular. Veremos que sucede con o segundo lanzamento de Rubén Rey, tamén dentro. Más 8, vaise descansar un bocadillo de tempo. Entra na pista co dorsal 30, Diego Val, no Calvo Siria. Ataque para Chantada. Perdeu no pase, no primeiro pase. Raro que Carlos perderá ese balón. Carlos Noverol, un veteranísimo, moi coñecido en categorías incluso superiores, pero que está de volta ao seu pobo, a Chantada, para afrontar este bonito reto da Liga EVA de acompañar tamén os máis xoves na trayectoria do seu clube. A piques de roubar o Chantada, recupera Pablo López Pizarro, esgótase a posesión, 7 segundos, boa axuda de Daniel Estefanuto, contraataque, e o propio Daniel quiso rematar, non puido, pero estivo moi atento, seguindo o contraataque. Que importante é acompañar os contraataques, porque Cristian Iglesias, un veterán nestas tarefas, acompañou, capturou o rebote ofensivo e dispará de 2 tiros libres. Sí, moi boa defensa do Chantada, con un 3 para 1, con dome co balón. Bo balance tamén do Siria, pero acabou en falta, non? É difícil parar a Cristian. E Antonio, bueno, fixo coa falta. Xa leva 4 puntos agora mesmo Cristian Iglesias. E son 5. Tras convertir os 2 tiros libres, volven os 10 puntos de ventaxa para o Ucoga Seguros Chantada. Perdeu a piques de roubar a defensa chantadina. Non conseguiron atrapar o balón. 15 segundos no reloxo de posesión. Era Antonio López Pizarro o que estivo a piques de perder o balón para o Calvo Basket Siria. Vemos ao seu adestrador, a Héctor Méndez, dando instruccións continuamente aos seus pupilos, que agora erraron o triple, pero conseguiron atrapar o rebote ofensivo.
Alejandro lanza de 2, curto, rebote Chantada. Non está tendo sorte dende o exterior o conxunto de local, o conxunto de Carballo. Finta o lanzamento, non o ve claro. Alejandro Rodríguez penetra e 2 puntos para Carlos Noguerol. 24 para Chantada. Sí, un Carlos Noguerol que quizás estamos acostumados a verlo nunha posición máis de verse organizador, pero está claro que coa súa chegada a Chantada vai ter que asumir máis participación, non? Vaya triple agora sí de Asier Comendeiro. Fantástico, primeiro triple no partido para o conxunto local. Recurta as distancias, 15-24, interior Cristian Iglesias, bonito duelo, 2 contra 1 da defensa de Calvo Siria. De 3 intentou uno, non puido esta vez anotar Alejandro Rodríguez. Defensa pide o público local, estampouse Carlos Noguerol e a piques de roubar no contraataque. Finta Alex Iglesias, o lanzamento de 3 interior para Asier Comendeiro. Moi boa acción, porque era unha acción de xogo con boa posesión de lanzamento. Asier Comendeiro pedía falta persoal aos colexiados, non o veron así. Daniel Stefanuto invirte, boa circulación de Chantada. Noguerol de novo de 2, non, rebote que punteou Ruano. Stefanuto perdeu o balón, botou o balón fora xa da pista e de novo trocos, volve Pau Iser, volve Rugo Rei, porque xa só quedan 4 minutos neste segundo cuarto da gran final da Copa Galicia. Seguiu entrando público, vemos a grada principal do pabillón Vila de Novia encambados con boa entrada de público. Fantástico pase de Asier Comendeiro para Pau Iser, recurta a 7 a distancia, 17-24. Falta persoal de Antonio López Pizarro, falta que indican os colexiados. E máis trocos, volta a pista Pablo López Pizarro polo seu irmán. Vimos antes como era un pouco o xogo do Siria, non? En canto lle dan a mínima oportunidade Faidano, estivo moi atento aí para poder notar. Fantástica asistencia de Cristian Iglesias para Daniel Stefanuto. Que boa visión de xogo, contraataque rápido, boa transición do conxunto local. 2 puntos que convertiu Diego Val. E non hai un segundo de pausa agora mesmo no partido. Boa a velocidade que falábamos do Calvo Siria. Sí, o Calvo Siria ten que facer transicións rápidas, ten que aproveitar os poucos que lle deixa o Chantada. Rebote ofensivo para Calvo Siria. De 3 Comendeiro, non, rebote que pesaba Val. Segundo rebote consecutivo ofensivo para Calvo Siria. O ten Iser. Con Iglesias de 3, tampouco, e agora sí, o rebote de Manuel Ruano. Ataque para Chantada. Rebote para Ruano. Noguerol asistiu a Ruano, que quedou no poste baixo. Prácticamente foi un palomeiro de poste baixo. Sí, unha acción anterior de Carlos, moi boa, un contra un, pero non acabou canasta, pero estivo moi atento, non? Un xogador que non baixa os brazos e que está atento ao que pode vir despois da xogada. Curiosa xogada porque eso, quedou despois do rebote, abriu para Noguerol e quedou no mesmo sitio. Lanza de 3 Iglesias porque esgostábase a posesión. 24 segundos de reloxo de tempo, porque os oficiais de mesa consideraron que o balón non tocara no aro. Acción que protesta o ataque do Calvo Basket Siria. Piden aos árbitros que saian as asistencias a secar
a pista e vemos tamén eso, a numerosa parroquia de Calvo Siria, que se adornou, ¿no? Sí. Con pequeños globos. Sí. De verde e blanco, dos colores de locais. Tamén vemos xente de Chantada, o clube fletaba un autobús de Chantada ata aquí ata Siria, unha xornada longa para eles, tiveron que madrugar, pero tamén están aquí apoiando o seu equipo. Ataque para Chantada nos dos últimos minutos, 2:30, para que se esgote esta primeira metade desta gran final da Copa Galicia EVA masculino. Esgota o bote Daniel Estefanauto, tapón, boa defensa de Calvo Siria, bo balance agora do propio equipo lucense que impediu o contraataque do equipo local. Moi boa defensa do Siria, ademais estamos vendo que non só se pecha moi ben sobre os xogadores interiores, sino que o propio Pau Iser está pechando a saída de balón cara a Noguerol, non? Con un para un en defensa que está a impedir esa, como decimos, esa volta ao inicio da xogada. Non puido ser o lanzamento de 3 de Comendeiro, reboteo Iglesias para o Chantada. Ataque do equipo Ose Vermello. Estefanuto sai do bloqueo de Cristian Iglesias, lanza de 2, non, pelesa polo rebote, capturou Pablo López Pizarro, invirte para Iglesias, boa circulación, Comendeiro, interior de espaldas, fantástico pase de Rubén Rey para Pablo López Pizarro, máis 7 para Siria, preciosa acción de Sogo. Unha acción moi meditada, non? Moita circulación de balón, vendo que no triple non había fortuna, pero buscando co pase facer ese oco, non? A piques de convertir de 3 Hugo Rey, en a pelesa polo rebote o propio Hugo Rey tratou de capturar o balón para o seu equipo. Nova opción de Calvo Siria de baixar desa distancia de 7 puntos, da cual nunca baixou neste parcial. A ver se xusto agora que se remata pon un poquinho máis de igualdade sobre o parquet de Siria. Bo pase, boa porta atrás de Pau Iser, 2 puntos de Pau Iser, fantástico pase de Rubén Rey, tempo morto na pista, Calvo Siria 23, Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada 28. SAE para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. SAE a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero SAE. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. De volta en Carballo, na gran final da Copa Galicia EVA, 45 segundos. Está un partido bastante bonito, Cristina. Sí, está vendo igualdade, non? Non lle está a gustar, estamos a escoitar o tempo morto de Alberto Facía, non lle estaba a gustar o que estaba vendo na pista nos seus xogadores, estaba lles pedindo, bueno, pues un pouco tamén o do tempo morto anterior, un pouco de orden, que seguisen os sistemas e os esquemas. A ver se o fan nos 45 segundos que quedan de xogo. Moitos minutos estivo o Chantada vencendo máis a do 7 nas distancias entre 10, chegou a 12, chegou a estar o conxunto lucense Ose na gran final da Copa Galicia EVA, pero agora mismo 5 puntos tan só no marcador. Hugo Rodríguez amasando o bote con Cristian Iglesias de 3, triple de Cristian Iglesias. E menuda man que ten este xogador, porque mirando antes as estadísticas do ano pasado, espectacular os números de Cristian Iglesias. Sí, Cristian é un
é un clásico, non, da categoría do chantada. Eu creo que iso precisamente o que non pode permitir agora o Siria, que Cristian desperte, non, que teña a porcentaxe de tiro que é habitual nel. É un xogador que, bueno, pues, é case un aleiro, non, a pesar supera os 2 metros de altura, e que, bueno, o lanzamento exterior o seu punto forte, non? Sabíamos tamén antes nas xogadas que é un xogador con moi boa visión de xogo, que desde o poste alto distribúe moi ben tamén o balón. Ese é o xogo que estaba a pedir o seu entrenador, o seu adestrador, e que precisamente a Héctor Méndez non lle gusta agora, e por iso de aí que cambiemos o tempo morto, non? 26 segundos tan solo no reloxo de posesión, e aquí os adestradores hoxe non van a regalar nin nada. Non, inda que falaban os dos esta semana de que, bueno, que era un partido de pretemporada, que tiñan que ir vendo a rodaxe dos seus xogadores, de vendo a acoplación dos novos, porque hai que ter en conta que son moitas caras novas nos dous equipos, non? No caso de Chantada só renovaron 3 xogadores, e no caso de Siria son 4, os xogadores que continúan da tempada pasada. Pero, bueno, está claro que este é unha final de Copa, hai público, hai ambiente, e hai gañas de demostrar e de gañar. Pois veremos que sucede nestes últimos 26 segundos de partido aquí no segundo cuarto. Balón para Pauser, a sube o base catalán diante del Aarón Gómez, que saiu para defender esta xogada. O balón volve para Pauser, invierte para Alex Iglesias de 3, triple de Alex Iglesias. 2 segundos, 1 segundo en medio campo, non convertiu esta acción desesperada o Chantada, o tempo morto, pois aí moi ben a xogada, Cristina. Sí, entroulle o tiro a Alex Iglesias, un xogador, un aleiro, tamén de xovenciño, tamén 21 anos, un xogador que tamén sempre destaca por esa visión de xogo, non? Tivo moitas oportunidades ao longo do primeiro tempo, non tuvo fortuna, pero non pensou agora cando tivo oportunidade, bueno, pues tivo premio, non? A esa insistencia. Pois chegamos ao descanso nesta gran final da Copa Galicia de baloncesto masculino, categoría Liga EVA, co resultado de Calvo Vasco Siria 26, Club Baloncesto Chantada 31. En 10 minutos estamos de volta. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos ACB. Queres vir connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos! O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú también. Eu son árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Tes toda a información en cegaba.com e nos remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta.
Sen ningún xénero de dúbida. Non. Hayas andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en las sombras. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina a Galicia. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos ACB. Queres vir connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos. O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú también. Eu son árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Tes toda a información en cegaba.com e nos remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Hayas andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en las sombras. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina a Galicia. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos ACB. Queres vir connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos. O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo.
Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú también. Eu son árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Tes toda a información en cegaba.com e nos remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto. Estamos de volta na gran final da Copa Galicia masculina, categoría Liga EVA, entre o Calvo Básquet Siria e o Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada. Por de agora 26-31, todo por decidir. Sí, está o partido aberto, que é o que nos gusta aos aficionados ao baloncesto. É un partido no que, bueno, estamos vendo que, bueno, que parecía que Chantada se ia a descolcar con esa ventaxa que chegou a ter de 12 puntos, pero cunha moi boa defensa. O Siria pois está conseguiuse non descolgar, non está a ter sorte nen acerto no tiro exterior, e o lastre que ten de cara nestes dos primeiros cuartos do partido, pero está a traballar moi ben atrás, está, bueno, pues buscando os poucos espacios que lle está dando Chantada para anotar como lle gusta, non? Pois con penetracións e aí debaixo de canasta. Chantada vais a ir con Hugo Rey, con Carlos Noguerol, con Aliuane Señor, Daniel Estefanuto e Cristian Iglesias. As filas de Calvo Siria, Alex Iglesias, Poiser, Pablo López, Pizarro, Juan Rey e un xogador máis que dende a nosa posición non o vemos, Asier Comendeiro. Para o balón en xogo, o Chantada, 26-31, na gran final de dous equipos que chegaron, lembremos, invictos a esta fase final. O Chantada deshiciuse do Básquet Porriño e do Peixe Marín, do Peixe Galego de Marín, e o Calvo Siria desprendeuse do Estrada, do equipo de Betanzos e do Obradoiro. Tamén o Chantada de Boscos Salesianos de Ourense. Primeiro ataque errado polo Chantada, ataque para o conxunto de Calvo Siria. Alex Iglesias xoga con Comendeiro de 3, non, rebote moi listo Isern, pero non conseguiu salvar. Lanzou o balón aos pés do defensor. Estaba el fora sacando intentou esa acción de pillería. Ataque para o conxunto lucense, para o conxunto de Chantada. Carlos Noguerol. Iglesias, porta atrás de Daniel Estefanuto. Non, rebote de Pou Iser. Saltou muitísimo o xogador catalán para capturar ese rebote. Comendeiro con Rubén Rey, circulación exterior do ataque de Siria, finta lanzamento Comendeiro, encheuse de balón con as defensas de 2 contra 1 que fixo o defensa chantadina, penetra canasta Estefanuto, non, rebote de Señor, tampouco, non pudo sequera levantar o balón. Pauser ten o ataque, lanza de 3, non tocou o aro sequera o lanzamento de Calvo Siria.
un contra un de Rubén Rey, que lle ofrecía todo o lado esquerdo para facer o reverso, pero non estivo acertado. Non estivo acertado, pero a xogada era moi boa, non? É moi ben traballado con esa acción de espaldas a canastra. Rouba Pauser e 2 puntos para o base catalán. Lembremos, cedido polo Leima Coruña esta tempada nas filas de Escolas Calvo Básquet Siria. A 3 colócase o conxunto local. Rebote, contraataque rápido. Alex Iglesias finta, leva o tapón de Daniel Stefanuto. Falta persoal clara de Alex Comendeiro. Sí, moi bo traballo de Chantada no balance defensivo, correndo todos os xogadores, incluso os xogadores altos, impedindo esa rapidez, non, nas accións do Calvo Siria. Opcións para o Chantada de tratar de ensanchar de novo as distancias con dificultade. Campo atrás, indican os colexiados ao Lumani, señor, o pivot senegalés do equipo chantadino. Boa presión defensiva do Calvo Siria. Moi bo traballo de Asier, un xogador que recordemos que todo solidez, non? Que un xogador que fixo os mellores porcentaxes de valoración a Primeira Nacional a tempada pasada, que quere ser importante tamén no Siria neste ano na categoría EVA, porque ten experiencia, non, na categoría con Arón, co Básquet Coruña. Fantástica finalización de Pauser. Aún se coloca tan só Calvo Siria. Emoción no pabellón de Carballo, porque o conxunto local está a piques de remontar o partido. De 3, Carlos Noguerol, triplazo do base chantadino para dar un pouquiño de oxígeno ao seu equipo. Voltan os 4 puntos de diferencia. Falta agora mesmo de Daniel Stefanuto a primeira. Donde temblou puso a Carlos, non? Cando tivo que asumir, é o que se lle vai pedir a él nesta categoría. Toda esa experiencia, esa veteranía, cando precisamente o Calvo Siria puso a un, ese lanzamento exterior, e voltan os 4 puntos. Balón para Pauser, recibe Rubén Rey, diante del Cristian Iglesias, cara a cara, meteu a mao Cristian Iglesias a piques de roubar. Pauser, restan 2 segundos no reloxo de posesión, toca balón o aro, Asier Comendeiro, que protesta porque había capturar a él o rebote, pero non o veron así os colexiados. Preciosa a pelexa entre Señor e Comendeiro no poste baixo. De novo Noguerol de 3, rebotea o Chantada, lanza de 3 Iglesias, terceiro triple de Cristian Iglesias, e a veteranía tanto de Carlos Noguerol como de Cristian Iglesias dándolle oxígeno o conxunto chantadino. É que Cristian é o plan A do Chantada, pero tamén o B cando non funciona outras solucións, non? Darlle un balón a ele é prácticamente un seguro, non? De triple ou de lanzamento no tiro exterior. É moi difícil, é un xogador moi difícil de parar. Terceira tripla de Cristian Iglesias, perdón. Trocos nas filas de Calvo Siria, volve Pablo López Pizarro. Retirouse Juan Rey. Están agora mesmo as asistencias secando Chan. Dispara de 14 segundos no reloxo de posesión o conxunto local. Comendeiro contra todo e contra todos na defensa de Chantada. O público pide agora tamén unha falta en ataque de Stefanuto, non a miran así os colexiados. Exterior de 3, outra triple, terceira consecutiva, esta foi de Hugo Rey, e voltan os 10 puntos de ventaxa a ritmo de 6,75. Si, Hugo non quere perderse a festa, non? Tamén quere ser un... Pese a súa xuventude, tamén quere ser un dos xogadores clave neste Chantada. Recordemos que un xogador, bueno, pues, formado tamén en clubes de Santiago como Compañía de María Obradoiro, un xogador tamén moi vertical, que, bueno, que destacou tamén nas seleccións galegas, non?
un xogador hai varios no caso de Chantada que polo acordo entre o Ensino e o Ucoga pois crece da man de Facián neste Chantada, deses xogadores os que van ir a máis seguro. Pois vai ser reanudar o xogo despois de secar o chao os asistencias, os rapaces da Mopa, sempre necesarios nos partidos de baloncesto como nesta final da Copa EVA, Copa Galicia, triple de Iser, non, rebote de Stefanuto, busca o choque na subida do balón con Alex Iglesias, saltan chispas nesa enfrontamento, Hugo Rey con Cristian Iglesias, invirte, falta persoal que recibe Carlos Noguerol, non vale, falta anterior. Indican os colexiados que lembremos son no día de hoxe Daniel Illán e Samuel Covelo. Moi agresivo na súa defensa o Siria, con moitas más, moito traballo de contacto, dificultando, poñendo un apuros un pouco a subida de balón do Chantada, impedindo esa orde, que sempre busca nos seus equipos Facián. Voltan a pista tanto Bruno Fernando como Alejandro Rodríguez Montón nas filas de Chantada. Descansan os dous veteranos, Carlos Noguerol, Cristian Iglesias. Ataque para Chantada. Balón para Bruno Fernando. Daniel Stefanuto. Boa defensa de Alex Iglesias. Conseguiu pechar o canle que mirara antes Stefanuto. Lanza de dous. Non, rebote para Comendeiro, circulación, ataque do balón de Calvo Siria, vertical, Iser a canasta, Alex Iglesias de 3, na esquina, triple de Alex Iglesias para reducir las distancias. Sí, 33-40. Está o Santiagués on fire, como se soe dicir, non? Está confiado nese lanzamento. Está facendo dano Chantada. Cando ven que non poden xogar cara dentro cas penetracións, está buscando abrir o campo. Protestan o defensa local que non tocou no pé. Seguimos colexiados. Anso é outro destes xogadores que temos agora na pista que seguro que imos ver en categorías de Lebouro de Prata, pues tampouco dentro de moito, non? Un xogador formado no Obradoiro, pero bueno, que leva campeonatos galegos, leva moita experiencia xa en competicións importantes, a pesar de que ten só 18 anos. Canastra con dificultades para Alejandro Rodríguez. No segundo intento conseguiu o Chantadino a conversión dos puntos. Corta a defensa de Chantada, contraataque. Hugo Rey para adentro. Falta persoal, entrou con todo Hugo Rey nesa acción a canastra. A falta persoal foi de Alex Iglesias, moi forte en defensa este xogador tamén, e moi valente porque era unha xogada con moita intensidade. Sí, non quería que Hugo entrase a canasta, puso o corpo para facelo e puso tamén o brazo, non? Pero bueno, foi falta. Non se aman despois, son dos xogadores que coincidiron seguro. Máis trocos no Chantada, entrou Aarón Gómez na pista, tiros libres para Hugo Rey, convirto o primeiro, voltan os 10 puntos de distancia, volta a tranquilidade para o seguro, o Coga Seguros Chantada. Non o segundo, falta en ataque na pelea polo rebote de señor, pois tempo morto solicitado, terceira falta de Aloumaine, señor, tempo morto solicitado por Calvo Siria, 33-43 na final da Copa Galicia EVA masculina. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta.
sen ningún xénero de dúbida. Non. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. $3.50 para que remate o terceiro cuarto na fase final da Copa Galicia masculina. Polo momento vence o conxunto ose visitante o Chantada ante Calvo Siria. Que esos 3 triples, Cristina, foron importantísimos para o conxunto visitante. Colleu aire, non? Colleu distancia no marcador. E coa experiencia que ten o Chantada non sería difícil ver que a rentabiliza. Pero, bueno, o Siria está a traballar moito, está sendo intenso na súa defensa, está dificultando moito os ataques do Chantada, e, bueno, eu creo que ainda vai dar guerra. Veremos tamén esa defensa de Aarón Gómez sobre Pauser dende arriba, dende non quere dar un centímetro de espacio. A piques de caer Pauser, lanza de 3 Comendeiro, non... Rebote ofensivo de Rubén Rey. Estivo a piques o xogador de Calvo Siria de convertir os 2 puntos tras o rebote ofensivo, pero ao menos conseguiu unha falta para os seus intereses do seu equipo e disporá de 2 tiros de lanzamento libre. Rubén estivo moi listo, non? Aí no rebote non é un xogador excesivamente alto, mide 1,98, pero é moi inteligente a hora de traballar nas posicións interiores. Nun partido bastante difícil para el, Ose, porque está con pivots de entidade superior físicamente e non o ten fácil, pero o ex xogador de Chantada, lembremos a tempada pasada xogou no conxunto lucense e convertindo moi bons números, máis aló uns 12 puntos de media. Sí, 14 puntos, 5 rebotes, sumas a 8 temporadas na Liga EVA, porque de todo eso hai que telo en conta, porque unha categoría que ainda os que non a coñezan podan pensar que é menor, nada disso, unha categoría que exixe moito pola veteranía de moitos dos xogadores e pola proyección de outros tantos, non? Unha categoría que exixe tamén no físico, pero que tamén ten moita calidade. Pois convertiu Rubén Rey un dos 2 lanzamentos, recurta a 9 a distancia, balón para a Chantada, balón para Fernando Pasos, que decreta ao xoven a Manuel Ruano. Os colexiados está agora prácticamente con quinteto suplente o conxunto de Chantada. Ese que a traballar moi ben o Siria, non? Desgastándose atrás, quizás por iso igual lle falta un pouco máis de claridade en ataque, pero traballando moi ben, pechándose no home con balón. Ataque de Calvo Siria, recibe Rubén Rey, chegou tarde Manuel Ruano, aproveitouse desa situación o aleiro de Calvo Siria, e campo atrás na subida do balón do conxunto lucense, que automáticamente Fafián que devolve os veteráns a pista. Chama os capitáns generais, non? Para volver a pista, tanto a Carlos Noguerol como a Cristian Iglesias. Non lle gustou nada. Se lle vaya o partido das mans. Non lle gustou nada esta perda estúpida no medio campo por parte do seu equipo. Ataque de Calvo Basket Siria. Poinser esgotouse os 14 segundos de posesión. Non se deron conta que a conta empezara en 14, non en 24. Hai que manexar todas as facetas do xogo. Cuestión de concentración moitas veces, non? Sí. Que sacando no medio campo, neste caso, pois... Sí, entre os cambios, un despistas é normal. A sube Carlos Noguerol. Man a man con Cristian Iglesias co balón. Fantástica
a acción de Hugo Rey, pero quedouse curto no lanzamento. Dous xogadores do chan de Chantada, entre eles tropezaron. Finalmente, pois, o balón foise pola liña de banda, vaya xogada, caindo por un lado e o balón por outro. Sí, movía Facián a Alberto Facián pola xogada dos seus xogadores. Bueno, un poquinho de calma, ainda queda tempo, seguro que imos ver cousas mellores. Agora os colexiados falaban cos xogadores, tamén lle piden un poquinho de tranquilidade para o que queda. Hugo Rey o pon en pista con Cristian Iglesias. Recibe Aarón Gómez. De dous, non. Rebote e asistencia fabulosa de Bruno Fernando para Hugo Rey. 2 puntos. Máis 9 para Chantada. Ataca Siria. De 3 Comendeiro. Non. Rebote el visitante e con moita tranquilidade Carlos Noguerol marca a xogada. Pasa a campo. El novo ataque para Chantada. Intentaba o pase difícil Cristian Iglesias. Curta defensa local. Invirte. Comendeiro penetra canasta. Valente, pero boa defensa de Bruno Fernando. Choca Comendeiro con Iglesias na subida do balón. Pero o que está poñendo calma agora mesmo no partido é Carlos Noguerol, sen dúbida ninguna. Xogando co tempo do partido. Falta persoal. Abaixo inician os colexiados. Trocos no Calvo Siria. Entra o pequeno Alejandro López Pizarro, pequeno dos irmáns López Pizarro. Carlos Noguerol, de mellor a xente se pregunta que por que fai en Chantada, non? Que un xogador pues, que ten experiencia en Ouro e que a temporada pasada xogou en Alicante. Bueno, pues estive esperando este verán, porque ele mismo confesou as propostas da categoría, non lle chegou ninguna. Bueno, preferiu volver a casa, está preparando posicións, tamén pensando no futuro. E de paso, bueno, botar unha man o clube da súa pobo, e seguindo xogando como máis lle gusta, non? Disfrutando de novo deste deporte. O canastón de Aarón Gómez. Xa voltan máis alón a lo dos 10 puntos. 11 para o Chantada. Finta o lanzamento. Asiste a Comendeiro de 3. Triple de Comendeiro. 39-47. Non quere o Calvo Siria dar as costas ao partido. Voltan os 8 puntos, baixa de novo dos 10 da distancia. Así que non o dubidou, viña de errar outro triple, pero bueno, un xogador que ten confianza e seguro que seguirá intentando. Noguerol de 2 puntos, 39-49, voltan os 10. 10 segundos no reloxo de tempo. Rubén Rey consigue sacar o balón para fora. Curto lanzamento do equipo de Calvo Siria. Final do terceiro cuarto na final da Copa Galicia masculina categoría Liga EVA. Escolas Calvo Básquet Siria 39, Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada 49. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos ACB. Queres ver connosco? O baloncesto galego necesita árbitros oficiais. Imos! O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú también. Eu son árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Tes toda a información en cegaba.com e nos remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo.
Deporte Galego. Sae aí e móvete. Fase final Copa Galicia masculina, Liga EVA, 39-49 para Chantada. Veremos en este envite final o Calvo Siria consigue meterse de novo no partido. Sí, agora a saída vai ser moi importante, a posta en escena agora mesmo do equipo de Carballo, e como xoca con esa ansiedade o Chantada, non? Como a regula, como consigue rentabilizar a distancia que ten agora mesmo no marcador. Balón para o Calvo Básquet Siria. Cos irmáns López Pizarro en pista. Curta defensa de Chantada. Curtou moi ben Aarón Gómez, que ve o oco para entrar a canasta. E canastón de Aarón Gómez. 2 novos puntos. Moi boa a transición do conxunto lucense. Fantástica a penetración a canastra. Mirou o canle todavía todo libre e dixo para adentro. Aarón é un xogador que ten moita fame de demostrar este ano, non? Recordemos que foi cortado en febreiro do ano pasado polo Cuenca, dende entón está adestrando co Chantada, pero sen poder xogar, seguro que ten ganas de recuperar este tempo perdido, non? E de volver ás pistas, e volver á competición, que é o que quere todo xogador de baloncesto. Tiña antes unha actitude defensiva fabulosa contra Pau Iser. En ataque está a mesma altura a intensidade de Aarón Gómez, Ose, na pista de Carballo. Comendeiro. Circulación exterior no ataque de Básquet Siria. Non hai ninguén na pintura. Agora colle o sitio Val. Lanza de 3 porque se esgotaba o tempo o equipo carballés. Novo intento de 3 de Calvo Siria. Tampouco se lle escapa a Pablo López Pizarro o balón. Despois de capturar o rebote ofensivo, quere que se seque o balón, está húmedo, mollado. Unha toalla. Falta coordinación. No banquillo de Chantada, non sabían ben o que estaba pedindo o xogador de Calvo Siria. Sí. Bueno, ao final foi fora de Carlos Noguerol, deulle coa man. Nova posibilidade de ataque para o Siria. Vemos que hai que traballar todos, incluso o xogador de Lepouro ten tamén que pasar a mopa. Sí. un Lepouro na Liga EVA, que cuántos quilates, a como se cotiza iso? Sí. Unha sorte para todos. Alex Comendeiro con López Pizarro, non? Rebote defensivo para Chantada. E de novo xa co seu ritmo Carlos Noguerol mandando xogada. De novo Cristian Iglesias. Esa xogada xa miramos na algunha ocasión. Balón para o pivot que coa súa inteligencia e visión de xogo asiste nos cortes, pero nesta ocasión perdeu o balón. Casi un segundo base, non? A hora de dirixir e de ordenar os seus compañeiros, Cristian. Penetra canasta. Abre finalmente para o lanzamento de 3, non, rebote de Cristian Iglesias. Non, moi poderoso. O Siria está moi lastrado por ese tiro, porque é a única forma que podía atopar de agrandar a zona, non? De atopar máis espacios de cara ás penetracións, pero non está a sorte, non? Un 4 de 22 solamente nos lanzamientos, é moi complicado así. Rouba a defensa de Siria, falta persoal. Inteligente, falta persoal de Carlos Noguerol. Aquí tamén volven os pesos pesados, tamén volven Pau Iser e Rubén Rey a pista. Chegan os minutos da verdade, quedan 8 minutos. Os dous adestradores queren poñer os xogadores titulares na pista. Toda a carne no asador xa, casi por parte dos dos adestradores. Rubén Rey, delante del o Maine Señor. De novo o balón para Rubén Rey, cambio defensivo. Agora está Cristian Iglesias con el lanza de 2 de 4 metros. Non convertiu. E de novo Carlos Noguerol mandando xa o ataque. Transición para o conxunto lucense.
Penetra canastra. Daniel Estatuto non puido converter, pero dispará de 2 tiros libres porque hubo falta persoal sinalizada polos colexiados ao conxunto local, o Calvo Siria. Dani tamén ven dale plata do Marín, tamén un xogador, bueno, con moi bons números na categoría, con case 30 minutos de promedio e case 15 puntos de anotación, ademais de 5,8 rebotes. E tamén un destes xogadores que deben liderar, non, o proxecto deste ano do Chantada cara a que sería a sexta fase de ascenso. E roubo o primeiro, convirte o segundo. 13 puntos de distancia para o conxunto chantadino, poñendo terra de por medio nesta gran final da Copa Galicia masculina baloncesto Liga EVA. Falta persoal de Aarón Gómez. Si, Aarón está a traballar moi ben na defensa de Pau, está impedindo que faga os cortes para recibir o balón, bueno, a veces con falta, pero bueno, moi bo traballo. E a primeira nada máis de Aarón, con lo cual pode seguir con ese nivel de intensidade, non ten vai ter problemas. Cambios defensivos, a piques de roubar Noguerol, a piques, porque o balón foise pola liña de banda. 13 segundos para o Calvo Siria. Veremos que sae desta acción de xogo. Porá o balón Antonio López Pizarro en xogo. Xoga con Iser. Pide Iser que bloquee Rubén Rey. Finalmente por o lado esquerdo do ataque na man de Iser. Atento Aarón Gómez nos cambios defensivos. E anticipouse. Agora perde Carlos Noguerol. Do outro lado, nova perda. Boa defensa, bo 2 contra 1. Finalmente Carlos Noguerol dice: tranquilidade, rapaces. Sí. Vamos a xogar lentos estes 24 segundos, poner un pouco de orde porque estamos gañando de 13 e non temos necesidade de correr. Veteranía a de Carlos Noguerol. Ha invertido agora Estefanuto para un compañeiro. Estivo atenta a defensa do Calvo Siria. O tempo corre a favor do Chantada, ten que saber traballar con eso, non? Está do seu lado. De 3 Antonio López Pizarro, non. En a rebote, abaixo, indican os colexiados que hai unha falta persoal da defensa chantadina finalmente. Cuarta falta persoal dun xogador queremos que é de Ousmane, que vai ao banco, visita o banco o pivot senegalés. Entra Hugo Rey. Bruno Fernando tamén na pista. Pon o balón en xogo o Calvo Siria. Antonio Fernández xoga co Pau Iser. Invirte. Lanza de 3, non. Rebote de Carlos Noguerol. Era Santi Martínez o que intentou o lanzamento de 3. Está quedándose curtos os triples a Santi Martínez dende esa posición na dereita do ataque de Calvo Siria. Penetración a canasta de Estefanuto. 2 puntos máis. Tempo morto que pide para o Calvo Siria Héctor Méndez, porque ve como o seu equipo perde por 39-54. Estamos de volta na fase final da Copa Galicia masculina, máis 15, a ver este tempo morto que pediu o adestrador de Calvo Siria se ten os seus froitos,
porque está máis 15 agora mesmo o conxunto lucense, o conxunto de Chantada. Ainda van pasar a mopa nunha parte da pista, unha parte exterior da pista, non dentro, pero bueno, como os xogadores saen do recinto, é necesario ter pouco de precaución por esas malditas lesións que veñen a veces de tonterías como esta, ¿no? Sí, e a falta dunha semana para que comece a Liga sería un momento nefasto. Bueno, todos os momentos son malos, pero este moito máis, non? Recordemos que o día 9 esa competición para os equipos da Liga EVA. É que é importante ter a todo o equipo. No caso do mellor do Siria, que tamén está esperando reforzos, e que xa chega máis susto, non? Ataque para o conxunto local. Pauser, moi ben defendido por Noguerol. Sae por o lado dereito, penetra, se detén, lanza de 2, dentro. 2 puntos máis para Pauser. Suma xa o punto 41, Calvo Siria. Aplaudían a tempo morto Alberto Fafián, o traballo dos seus xogadores en defensa, pero das axudas, sobre todo, pero aí faltoulle quizáis algún compañero axudar a Carlos Noguerol, non? Na marcase de Pauser. Rebote ofensivo para Chantada. Disparado unha segunda opción de lanzamento nesta xogada. Amasa o balón Carlos Noguerol diante del Pauser. Penetra canasta, invirte, esgota o tempo. Daniel Estefanuto. 2 puntos para Estefanuto prácticamente sobre a bocina. E de volta os 15 puntos, menuda canastra do xogador. Pois precisamente a Dani Estefanuto estaba dicindo a Alberto que seguise a intentar o tiro, que ainda que non estaban entrando como quería, pois que ian acabar a facendo. E mira, foi palabra de entrenador e execución de xogador, non? A veces é importante que os adestradores den confianza aos xogadores, non, destas accións. Recibe Rubén Rey diante de Bruno Fernando. Bonito duelo tamén no poste baixo. Iser quiso pasarlle a Rubén Rey na continuación da porta atrás, pero o balón foise pola línea de fondo. Entramos xa nos derradeiros 5 minutos do partido. A tostada empeza a caer polo lado de Chantada. 41-56. Balón para Carlos Noguerol. Para Hugo Rey de 3. Triple de Hugo Rey. Más 18 xa para Chantada. Oucoga Seguros. Falta persoal que decretan os colexiados. No conxunto chantadino, que entra no bonus. Cuarta falta de equipo para o conxunto visitante. A partir de agora serán tiros. Rubén Rey delante de Bruno Fernando. Axuda de Hugo Rey. Consigue salvar o equipo chantadino. Fantástica defensa, Cristina. Un Hugo que crece, non? Un Hugo que, ainda que destaca pola penetración, sabemos agora que tamén ten moi bo tiro exterior. E un Hugo moi intenso e moi agresivo, sobre todo en defensa, non? Un traballo excepcional e que axuda moito o seu equipo. Foi unha defensa de 2 contra 1. En axuda Hugo Rey estivo moi atento, atento incluso para conseguir salvar a posesión. Moi boa xogada. Iglesias con Noguerol. Fernando, finalmente para Estefanuto. Lanza de 2 Estefanuto, non. Rebote para Calvo Siria. A tempo Uixer, a sube. Penetra canastra, invirte para Alex Iglesias de 3. Non, rebote Estefanuto. Bueno, de novo o ritmo tranquilo, pausado, sosegado de Carlos Noguerol, subindo o balón ataque ante defensa da presión de Alex Iglesias. Penetra canasta o propio Noguerol. Reviravolta do base chantadino, sen sorte. Iser de 3, triple de Iser, que leva os 5 puntos do seu equipo no cuarto, pero con 5 puntos no parcial vai ser moi difícil que remonte Calvo Siria. Non chegan, pouca aportación, non, para poder recortar as distancias. Ben o traballo atrás, pero bueno, non hai
non hai continuidade en ataque. Falta persoal de Poiser para o Calvo Siria. 3 minutos xa no reloxo de tempo. De novo van a secar o balón. O sea, é a segunda vez que neste cuarto o fan os colexiados. Nunha mañán aquí en Carballo fabulosa de baloncesto masculino, nesta ocasión Copa Masculina de Baloncesto Liga EVA, quen gañará o máximo galardón galego masculino desta competición española baloncesto amateur, as siglas Liga EVA. Carlos Noguero, lanza de dous, non, rebote Iser, poderoso, el mesmo lanza contraataque, dribla un rival, balón para Iglesias, con Comendeiro, interior, un contra un, no poste baixo para Iser, posición pouco habitual para el, de tres Iglesias, non, pelesa Rubén Rey polo rebote, e o captura, volta a empezar o ataque. Gran traballo de Rubén, aí un rebote, non, contra tres grandes, pues foi o balón, foi para el. Comendeiro de tres, triple de Comendeiro, segundo triple consecutivo para o Calvo Siria, e tamén Alberto Fafián non quere ningún tipo de licencias, despois de 2 triples consecutivos, a distancia simplemente reducirse a 12 puntos e xa pediu tempo morto. Sí, non quere que ese xogador a guardia, non? Que quere que continúen con ese bo traballo que estaban a facer en defensa, porque, bueno, hai xogadores no Siria que teñen puntos nas súas mans, que, bueno, poden dar problemas, non? Estamos vendo a Rubén Rey con ese rebote entre tres torres do Chantada. Bueno, creo que son cousas que a ningunha destas dos lle gusta, e Alberto Fafián creo que a menos que a ninguén, non? Veremos tamén se o equipo de Héctor Méndez plantexa algún tipo de agora de defensa máis agresiva, máis a la desesperada, non? Porque sí, pasando está na súa contra. Vendo que o xogo rápido e agresivo e directo, pois está lle costando moito traballo, precisamente por ese traballo bo de pernas do un contra un que están dos xogadores do equipo vermello, pero, bueno, son a base de triples como está conseguindo, quizás recuperando esa mala porcentaxe que tivo ata agora, pois facendo algo de dano. Finaliza o tempo morto pedido por Alberto Fafián. Balón corresponde a Chantada, sacará dende a liña de fondo. Temos aquí dende a nosa posición a charla que está dando a Alberto Fafián a un dos colexiados. Aleccionando. Tratando de influir, non? Sempre o que é a veteranía, non? Sí, claro. Tantos anos, tanta que lle dá para facer esas charlas, non? Sí, porque ainda que o árbitro non lle quera facer caso, sempre lle queda, non? Estaba avisando de que os xogadores do Siria estaban subindo moito o nivel de contacto, cousa que, bueno, ten razón, pero, bueno, recordar non é, dirá el que non é malo. Hugo Rey quedou corto na acción de xogo na bandexa. Pablo Fernández, Rubén Rey, interior, axudas na defensa de Chantada, aro pasado de Rubén Rey, 2 puntos, parcial de 8-0, agora mesmo en vivo para o Calvo Siria. Busca defensas de 2 contra 1, consigue roubar o conxunto. Falta persoal, non, é que está un xogador no chan. Han indicado que pararon o partido porque hai un xogador de Chantada no chan sendo atendido. Os colexiados optaron por parar o partido. Sí, levou un golpe, creo que Hugo Rey. Está o xogador no chan, recibindo as asistencias. Un xogador de Chantada. Non, dende a nosa posición non vemos quen é. Pero bueno, levou un golpe, caeu. Está sendo agora atendido polas asistencias médicas desplazadas ao pabillón neste final da Copa Galicia de baloncesto masculino co Liga EVA. Estamos, lembren, no último cuarto, só un 40 para que remate o partido 49-59. Está un pouco aturdido o xogador, por eso
todavía non o levantaron, agora o levantan, era Hugo Rey, pero está ben. Levou tamén un golpe nun xeonllo, pensamos que caeu nun xeonllo. Levan os compañeiros ao banquillo, esperemos que non sexa nada. Falábamos antes, nunca é bo momento para lesións, menos a pretempada. Levou un golpe nun nocello. Esperemos que quede denso, porque ademais é un nocelo que ten, bueno, reforzado, non? Cunha rodilleira. Están aí a mirar. Está a explicar incluso as asistencias médicas o que a sensación que tivo nese golpe, pero non ten dores nese sentido. Parece non foi o típico golpe que tamén produzca dor. Balón en xogo para o Escolas Calvo Básquet Siria. Por un balón en xogo Pablo López Pizarro. Ataque de Carballo. Para adentro Pablo López Pizarro. Sembedo intenta a penetración. 2+1 para Pablo López Pizarro. Non o Con dividou. un poquinho máis de pimiento a partido. Sí, non o dividou, foi para adentro, valente, bueno, como agresivo, como ten que ser agora o Siria, se quere, bueno, pues, darlle emoción a este partido. E tiro libre convertido, o parcial xa é de 11-0. Ollo, porque non está ni moito menos morto o partido. 5-2, 5-9, presiona Ixern sobre a subida de Carlos Noguerol. Agora sí que vai masticar a xogada, Carlos, vai a facer que pase o tempo. 2 contra 1 da defensa de Calvo Siria. Esgota o tempo e falta en ataque de Daniel Fernández Estatuto. Indicou o colexiado. Moi inteligente Pau, buscando a falta en ataque, non? Colocándose onde sabía que iba a xirar o Dani para buscar o pase. Moi atento, moi inteligente, como dicimos. O público tamén entra en xogo e comeza a animar o seu equipo porque ven que ten opcións de darlle a volta ao partido, levantar. Levamos moitísimos minutos sen ver a Calvo Siria a 7 puntos. Sí, queda só 1 minuto 17. En baloncesto vimos cousas máis difíciles incluso, así que creo que, bueno, podemos ver un final apretado. Por lo menos a xente se está a divertir, que é o que se busca. Siguen as asistencias, secando o Chan. Despois de irse o Chan, os xogadores nesa falta personal en ataque sinalizada de Daniel Fernández Estatuto. Vemos tamén dende a nosa posición a Hugo Rey facendo exercicios co fisio, movendo a rodilla, xeonllo, para ver a mobilidade que ten esa articulación. Un 17. Este ataque, Cristina, é ouro. Medio partido, non? É ouro. A ver como xestiona, no, o Siria. É un ataque moi importante para ver se seguimos a ter partido ou o Chantada pues, o sentencia definitivamente. Por un balón en xogo o conxunto de Carballo. Pablo López Pizarro. Xoga con Poiser. Veremos se o base catalán consigue sacar algo de rédito deste ataque. Comendeiro invirte para Alex Iglesias. Interior con Rubén Rey. Porta atrás de Rubén Rey a pedir non a veu. Tira de 3 Alex Iglesias. Non, rebote de Humane. Para o Chantada, que presiona a subida de xogo de Carlos Noguerol. Presiona Ixern a subida, último minuto ya no partido, 10 segundos no rosa de posesión. Noguerol finta e consigue sacar a falta persoal de Calvo Siria. Desaiu todo ben a Chantada nesta xogada. Boa defensa, porque o tiro foi moi forzado e consigue esgotar 18 segundos no rosa de posesión e 2 tiros libres. Iso que o Siria buscou non só robos, senón tamén forzar a falta para deter o tempo.
pero aí é onde se ve a veteranía, non? Carlos amarrou o balón, buscou ata que conseguiu o premio. Non da canasta, pero si do tiro libre. Dous tiros libres que dispara Carlos Noguerol. O primeiro dentro. Un pouquiño máis de oxíxeno o seu equipo. Voltan aos 8 puntos de distancia para o conxunto chantadino. Veremos que sucede co segundo lanzamento. Apoupa o público local. Tamén on dentro, 2 tiros libres convertidos, tempo morto na pista, máis 9 para Chantada ante Calvo Xiria. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos ACB. Queres ver connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos! O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú también. Eu sou árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Tes toda a información en cegaba.com e nos remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto. ...41 segundos tan só no reloxo de partido... ...máis 9 para Chantada... ...terá que facer un ataque rápido. Sí, terá que facer un ataque rápido... ...impedir que tamén o faga, no seu caso, Chantada, non? Vai ser complicado, pero bueno, se algo teñen os xogadores do Xiria... ...é capacidade de xogar rápido e teñen agresividade en defensa. Eu creo que non vai sair os brazos, Creo que temos un poquinho máis de emoción. Por ao balón dende a liña lateral Pablo López Pizarro. Dende a nosa posición o vemos, sí. Sae do bloqueo o Pau Iser. O balón finalmente querían facer para moi boa xogada para Comendeiro. De dous non. Era moi boa xogada, moi bons os cruces. Funcionou a Pizarro, non funcionou a certo, non? Pero era moi boa, está moi ben xogado. É moi bon executado tamén, pena de que non entrase a canasta. E na outro lado, pois, conseguiu pasar o campo moi fácil o Chantada e conseguiu tamén mover ben a pelota para que o tempo transcurrise e xa restan tan só 28 segundos no reloxo de posesión do partido, perdón, e dispón de 2 tiros libres Cristian Iglesias, o veterano xogador do Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada. E a Cristian tampouco lle tembla o pulso. O primeiro dentro. Xa son 10 os puntos de ventaxa do conxunto de Chantada. Segundo non. Se antes falo. A maldición do comentarista. Sí. Conseguiu salvar de maneira espectacular Pablo López Pizarro. Polo menos... Unha xogada moi rápida, E agora, pois, homenaxes en pista. Xogan xogadores novos por primeira vez no partido. Dorsal 10 de Chantada. Marcos Bella, que se non o mirásemos xogar. Tamén Anxo Iglesias, co dorsal 2. E co dorsal 13, entrou tamén Alain Vázquez. Tempo tamén dar un pouco o recoñecemento, no, por esta pretemporada que tamén seguro que acompañaron moito xente xoven ao seu equipo de Chantada. Traballan os adestamentos, axudan a crecer o equipo e tamén son importantes, ainda que non teñan tantos minutos na pista. Falta persoal, 14 segundos, isto vai rematar en breve. Disparada de 2 tiros libres, un dos recén entrados na pista. Anxo Iglesias, que pode tamén testar a súa estadística no partido. Erra o primeiro.
Tan só ten 18 anos, tamén un escolta moi noviño, como dicíamos antes, das categorías inferiores do Obradoiro, pero que, bueno, tamén xogou na Liga EVA co Xerez e que quere acumular experiencia na competición. Errou os dous, pero capturou o outro dos xogadores, capturou Marcos Bella o rebote ofensivo e conseguiu sacar unha falta persoal e ten a opción de ir de novo os tiros libres o conxunto lucense. Pois Marcos ten só 16 anos, así que estamos a ver tamén unha promesa, un xogador riosano que xoga no Chantada por esa vinculación que teñen co Ensino de Lugo, igual que Ismael Jiménez, que outro compañeiro que veu con el tamén desde a Riosa ata Chantada. Pois converteu un dos dous tiros libres o xoven rapaz chantadino, deu a resposta a Pau Iser na outro lado da pista, 54-63, o partido vai finalizar con a victoria do Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada por 54-63 ante o Calvo Basket Siria. Noraboa o equipo lucense en esta interesante final que pudemos disfrutar hoxe en Carballo. Cristina. Sí, falábamos de dúas propostas de xogo, de dous proxectos moi novos de cara ao inicio da tempada, e dous equipos que creo que non defraudaron, non? Deron todo na pista, intensidade, agresividade e moito traballo atrás, e unha calidade tamén e moi boa disposición en ataque. Creo que están os dous preparados para facer grandes cousas na temporada que comeza o próximo fin de semana. Chantada que, bueno, que fixe un pouco honor, non, o favorito. Xa gañou 4 veces esta Copa, recordemos nos anos 2009, 2018, 19 e 21, e que, bueno, será, por tanto, a súa quinta Copa de Galicia. Conseguiu entón o Ucoga Seguros Chantada renovar o seu trofeo, o seu galardón despois da edición de 2021. Bueno, tamén podemos felicitar o Calvo Siria porque fixo un bo partido. Sí, recordemos que o Siria ainda está a esperar, non, algunha incorporación máis, pero eu creo que foi un digno, é o máis que digno rival. Puso en moitos apuros o Chantada, non lle deu facilidades para descolgarse no marcador, fixo traballar os seus xogadores, os seus pesos pesados, xogadores con moita experiencia. Eu creo que ademais tivemos a oportunidade de ver na pista por parte dos dos equipos a xogadores moi noviños que teñen moito que dicir con moita proyección. Pois agora mesmo vemos os aplausos do público, os dous equipos participantes nesta competición. Primeiro vimos o aplauso do equipo chantadino, logo vimos o equipo de Calvo Siria e imos presenciar a entrega dos premios da sesión de premiación da Copa Galicia EVA masculina, da que disfrutamos hoxe no pabillón de Carballo. Lembren a victoria final do Ucoga Seguros Chantada, renovou o título de campeón da Copa Galicia na categoría de Liga EVA. Farán entrega dos trofeos, vamos facer a listaxe das persoas que van a facer entrega das mencións, das agasallos. Os equipos participantes van a ser don Evencio Ferrero Rodríguez, alcalde de Carballo, dona Susana Fernández Ciuza, secretaria da Comisión Xestora da Federación Galega de Baloncesto, Marcos Trigo Facal, concelleiro de Deportes aquí do Concello de Carballo, Primitivo Reguera Rodríguez, o presidente da Escola de Baloncesto Siria, don Diego Otero Veiga, concelleiro de Deportes de Chantada, e dona Conchi Fernández López, concelleira de Parques e Sardíns. De aquí de Chantada tamén. Estamos esperando un bocadiño de tempo para que fagan entrega dos agasallos e dos premios, e saber tamén quen vai ser o MVP, o xogador máis valorado desta bonita final de Copa Galicia, Cristina. Sí, sempre unha decisión
esperada, pero tamén, bueno, a veces con dúbidas, non? De a quen se lle pode recoñecer o premio, porque a veces non son todos os números, a veces tamén hai que valorar outro tipo de cousas. Vai dar comezo a ceremonia de premiación para primeiro veremos acércanse as autoridades que antes nomeamos, que van facer entrega dos agasallos e dos premios do fase final. Darlle o premio vencedor o Ucoga Seguros Chantada, vai a ser que foi o gañador do premio desta final da Copa Galicia de baloncesto femeninisco masculina de baloncesto. Lembremos as autoridades que van a facer a entrega dos premios: don Benzo Ferrero Rodríguez, alcalde de Carballo; doña Susana Fernández Ciuza, secretaria da Comisión Xestora da Federación Galega de Baloncesto; don Marcos Trigo Facal, concelleiro de Deportes; don Primitivo Reguera Rodríguez, presidente do Escola de Básquet Siria; e don Diego Otero Veiga, concelleiro de Deportes de Chantada; e doña Conchi Fernández López, conselleira de Parques e Xardíns tamén de Chantada. En primeiro lugar, farán a entrega dun agasallo tanto aos árbitros do partido, recordemos Samuel Covelo e Daniel Illán, que foran os árbitros do partido de hoxe, así como os oficiais de mesa do partido. Están facendo as habituais típicas fotos de rigor, de lembranza. As poderán logo consultar tamén nas páxinas da Federación Galega de Baloncesto. E continúa a ceremonia de premiación aquí en Carballo desta final da Copa Galicia de Baloncesto Masculino Liga EVA, no que venceu, lembremos, Ucoga Seguros. E o premio, o MVP, que vai facer a entrega don Marcos Trigo Facal, concelleiro de Deportes, a Cristian Iglesias, que levou o premio o máis valorado, cun total de 23 puntos de valoración, 12 puntos, 11 rebotes. Fantástico traballo de Cristian Iglesias ao longo do partido. Lle damos a noraboa, a máis xa non só polo que fixo tangiblemente, senón tamén polo que fixo. Sí, polo que xenera, non? Un xogador como el tan veterano. Susana Fernández Ciuza, secretaria xeral da Federación Galega de Baloncesto, vai facer a entrega do premio o segundo clasificado a Asier Comendeiro, capitán do Escolas Albo Básquet Siria, organizador tamén. Lle damos a noraboa pola fantástica organización do partido desta fase final aquí en Carballo. Que despois de xogar unha tempada en Nacional, en Liga EVA xa chegou a final da Copa Galicia de baloncesto masculino, competición Liga EVA. Por último, don Marcos Trigo, concelleiro de Deportes, e don Benzo Ferrero Rodríguez, alcalde de Carballo, vai facer entrega duns agasallos e da Copa aos vencedores. O Ucoga Seguros, Club Baloncesto Chantada,
brillante vencedor desta fase final de Copa Galicia, EVA masculino, recollen todos os seus agasallos. Os xogadores de Chantada. O resto da plantilla de Chantada ten que ir tamén a recoller os agasallos, que están un pouquiño lentos debido á lesión de Hugo Rey, que lembremos que no último cuarto doeuse un pouco nun nocello, ao final é un nocello o que ten o Hugo Rey. Gran partido de Hugo Rey, que bueno, desgraciadamente non o pudo rematar por unha lesión. Estaba a comentar agora que sentiu unha mala sensación no talón, como se lle fose. A ver en que queda a lesión, esperemos que non se xa nada ao final. Recollen os seus agasallos os xogadores do Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada, campeón por quinta ocasión da Copa Galicia de Liga EVA, revalidando tamén o título acadado a tempada anterior. O conxunto lucense, o conxunto chantadino. Don Evencio Ferrer Rodríguez, alcalde de Carballo, vaille facer a entrega do título a Cristian Iglesias, a Carlos Noverol, bicefalia na capitanía do Club Baloncesto Chantada. Levan unha cerrada ovación do público, gran partido do Club Baloncesto Chantada. Noraboa o conxunto lucense, que agora sabemos coa foto de rigor. Bueno, pois Cristina, isto foi todo por hoxe. Moitísimas grazas. Gracias a ti. Espero que o pasáramos ben neste fantástico partido. Sí, seguro que os espectadores tamén o pasaron moi ben. Vimos unha gran maña de baloncesto e anticipa unha gran temporada, non? No baloncesto galego, tanto no feminino polo que vimos a semana pasada como no masculino. Xusto, coas imaxes do conxunto chantandino levantando o ceo a copa, nos despedimos. Sigan indo aos pabellóns, sigan consumindo baloncesto, disfruten do que ven da tempada 22-23. Que teñan moi bo día, boa tarde. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos a CB. Queres ver connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos! O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú también. Eu son árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Tes toda a información en cegaba.com e nos remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto.